Bueno, boa tarde. Benvidos, vamos dar comezo a estas sétimas xornadas sobre o Entroido de Galiza. Queremos agradecer tamén a colaboración do Concello de Pontevedra, a Consellería de Festas, que ven 7 anos apoiando esta iniciativa de divulgación do que é para nós a festa máis importante do ciclo ritual do ano. Tamén a colaboración da Consellería de Patrimonio, que cedeu este espazo ao Centro de Interpretación Torres Arzobispais, e agradecervos, por suposto, a vos por vir pasar esta tarde con nós. Vamos a dar comezo ás xornadas con unha conferencia a cargo de Xosé Anxo Rosales, ali a miña dereita, Guillermo Ignacio, que van a falar en conxunto por un traballo que recolleu tamén Guillermo, un traballo audiovisual, unha recollida máis as achegas da investigación que realizou Xosé Anxo. Van a falar sobre o teatro popular no Entroido de Pazos de Borbén. Eu creo que vai ser interesante. A dinámica vai ser sempre a mesma, haberá unha charla e despois abriremos un turno de 10 minutos por si queredes preguntar ou consultar ou debatir algo, e ao final da xornada do día pois deixaremos tamén un espazo de tempo para poder intercambiar opinións. Aquí, a miña dereita, Guillermo Ignacio é compilador da tradición, é músico tradicional, posiblemente moitos de vos o coñezades porque foi un dos fundadores dun grupo de referencia do folk galego, como foi Quen Pallou durante casi 20 anos, non? 18 en activo. Chegaron a maioría de idade e independizáronse, son cousas que pasan. Ele é diplomado en educación musical, é mestre de educación musical, no ensino primario, tamén é mestre de canto de pandeireta, tamén foi fundador do Teatro de Llerena, o grupo de pandereteiros, é asesor musical de diferentes programas como o Alalá da TVG, entre outros, tamén é produtor artístico de diversos traballos divulgativos dedicados ás fontes vivas da nosa tradición musical, e dentro do 2016 forma un equipo de investigación xunto coa etnomusicóloga Xulia Feixó, que está aquí tamén a nosa esquerda. Teñen un grupo de traballo que se chama, que leva por nome Arredor da Tradición, onde están facendo un gran traballo non só de recollida, sino tamén de divulgación do noso acervo musical máis tradicional. En paralelo a Guillermo vai falar Xosé Anxo Rosales, que tamén é membro da Sociedade Antropolóxica Galega. El tamén é músico tradicional, foi fundador do grupo Os Lerenses, daqui do Lérez, verdad? Pero eran moi raros, tocaban en pechado e en do brillante, cousas destas así originais. Bueno, cursou estudos de medicina, de filosofía, de antropoloxía, e acabou no Entroido, non podía ser de outro xeito. Está especializado no estudo, como vos digo, do Entroido e tamén das diferentes xeitos de organización social dentro do eido tradicional, da sociedade tradicional. É autor das Madamas e o Sacrificio do Galo, un traballo sobre o Entroido de Cobres, en Vilaboa, e tamén do libro A Danza dos Labregos, o estudo do Entroido de Marcó, non? Eu que o coñezo ben, podo decir que unha das persoas que máis saben, máis traballo que han feito ao redor do Entroido de Galicia. Así que xa nos coñecemos todos e vamos dar paso entón a primeira das charlas sobre o teatro popular en Pazos de Borbén. Boas tardes a todos e todas. Moitas grazas a Saga por convidarme a estas afamadas xornadas alrededor do Entroido. Importante a Rafa e a Anxo. Ben, como dicía Rafa, pois eu son máis que nada un compilador da tradición, pero realmente da música de tradición. É o meu ámbito, o meu eido, no que levo pois eso sobre 20 anos indo de aldea en aldea. O que é o Entroido, pois digamos que non é algo polo que adoitar a preguntar históricamente cando vou falar coas informantes polas aldeas, non? Sin embargo, sí que sae que o Entroido é dunha destas tradicións, como todos sabedes, tan potente, tan completa, tan complexa, tan ancestral,
que acaba atinxindo moitas outras cousas de tradición. Entón, aínda que non queiras, aínda que non vayas preguntar polo entroido, algo acaba saindo. E esta é unha das cousas polas que hoxe estou aquí. Falamos, centrándonos, por exemplo, en Pazos de Borbén, unha zona moi famosa en canto a canto tradicional, en canto a baile tradicional, onde os seráns, os bailes comunais, se fixeron ata os anos 60, ben avanzados, vale, en todas as súas parroquias. Tamén atopamos, como digo, estes vestixios, estas maneiras de introducirse o entruido no baile comunal. E como? Pois, cando facemos entrevistas sobre isto, sobre os seráns, sempre sae indefectiblemente, a nada que salón un pouco a conversa o entruido, porque o entruido eran 3 días polo menos, domingo, luns e martes, que había os seráns máis importantes de todo o ano, os máis grandes, os máis concurridos. Igual que pasa hoxe en día, o entruido na tradición en Pazos de Borbén era unha época na que todo o mundo saía á rúa, sobre todo a mocidade, pero todo o mundo. Entón os seráns eran os máis concurridos. Entón é o que nos din, eran os máis concurridos, eran os máis importantes, non? Sen embargo, ata chegar a Amoedo, que é de onde recollimos esta mostra tan potente, que a xo lle pareceu tan potente e tan interesante, e a mí tamén, por suposto, de teatro tradicional, ata que chegamos a Amoedo, pois non atopáramos nada semellante, non? E nada, ademais, que xurdir así de maneira espontánea, non? Nos aparecemos no ano 2009 nesta parroquia, e comentaba antes a Anxo, non? Que, por exemplo, nunha das casas nas que entramos, era unha muller que nos íamos entrevistar, Dorinda do Fariñeiro, no cabalo, porque ela tocaba o pandeiro, non? Aparte disso, tocaba as cuchas, tocaba a pandeireta, nos fomos ali con o noso pandeiro, puxos a tocar, bueno, era un domingo, ela non sabía que íbamos, estaba ali a familia, e aquilo foi impresionante, a familia alucinaba de mirar a súa bisaboa a tocar o pandeiro, pero houve un momento determinado en que, se ninguén lle preguntara, colleu a un bisneto que tiña ali e dixolle: ven, vouche recitar, vouche contar, vouche cantar este conto tan bonito que se botaba no entruido, e empezou a recitarlle esta obra de teatro. É dicir, que sin ter preguntado polo entruido apareceu este teatro popular, e ademais mirado de que maneira, non? Como a propia Dorinda, pois emprega os mecanismos de transmisión que podemos entender que funcionaron na vida tradicional da aldea, non? Como a xente maior lle daba importancia, bueno, a xente en xeral, pero a veterana daballe importancia ao que fora, a calquera manifestación de cultura tradicional, en este caso a un teatro concreto popular que se fixo no entruido, que se fixo moi famoso, porque era moi bonito, era importante para eles, e o transmiten e dan esa importancia de chamar a un pequeno para transmitir este xeito, non? Dorinda recitounos un cacho, pero é que Nieves recitouno prácticamente completo. Este é o gran mérito que traemos aquí hoxe, non? É dicir, esa sorte foi topar outra informante de Amoedo, do barrio de Igrexa, cunha enorme memoria que lembraba non só a obra de teatro recitado aparentemente completa, senón todo o contexto no que ela presenciou este teatro cando só tiña 5 anos, no ano 1935. E este vídeo que vos imos por é de hai menos de 2 anos, é do 17, que gravamos Xulia Meixeu desde a Redor da Tradición. Mas os compañeros, por certo, que estaban ese día connosco de Compostela. Despois será Anxo que realmente vos pode, bueno, pues, poñer en contexto e levar isto un pouco máis alá, e será o que realmente, pues, idea máis contido, non? Eu, basicamente, como vos digo, introducir a Nieves e que ela fale, non? De que nos vai falar neste primeiro vídeo? Bueno, pues, vai nos falar de como as distintas aldeas competían por ver cal tiña mellor entruido. É dicir, había competencia importante entre as aldeas dunha mesma parroquia, normalmente, ou aldeas lindeiras, por ver quen tiña mellor entruido, por ver quen tiña mellor serán. Que tiña mellor serán levaba os mellores mozos, isto é importante, non?
Relátanos logo como se xuntaban dous bandos na Chan de Amoedo, que é unha zona céntrica do barrio da Igrexa, do barrio central, que xuntaban mozos das aldeas da Igrexa e da Masusán, que son dous barrios que ian xuntos, competindo contra os dos barrios do Cabalo e Moreira. Barrio é o mesmo que aldea, vale? Nesta zona. O Cabalo e Moreira ian xuntos tamén. Moreira, curiosamente, xa non é de Pazos de Borbén, é do Soutomaior, pero como están lindeiros co Cabalo, que é a última aldea de Amoedo, a última aldea de Pazos, pois ian xuntos. Pois logo imos ver, como vos digo, como Nieves nos conta o que presenciou aquel entruido de 1935 na Chan de Amoedo, estando no Colo do Pai. Bueno, vamos cruzar os dedos primeiro e agora vamos a ver se a técnica nos fai caso. Entón, puxeras a Masusán o Cabalo, a capricho, empezamos a caprichos. Un vai millo no Serán da Masusán, outro vai millo do Cabalo cantando. Empezaron a facer carnavalada, caprichos. E a carnavalada facíase aquí onde se fai a festa, aí na Chan, chamas a Chan. Aquí chamas a Chan de Amoedo. Por do Cabalo axudoulle Moreira, por de Moreira. E a Masusán axudoulle toda esta Chan, a Iglesia, todo ese Carballiño por aí, que se chama Radio Carballiño. E a Amoedo axudoulle a Masusán. A Moreira axudoulle ao Cabalo. Entón trataron de traer uns cabalos, os de Moreira. Entón un daqui do Carballiño, era un velho xa, había na Masusán unha ceja e tiña un can, un xeitoso. E un velho daqui do Carballiño tamén tiña un rabaño de ovelhas, se curaba delas, e tamén tiña un can xeitoso. E fixe un carro para os dous cans, e cangous. E cangous e traía unha vara diante dele, como se fosse un bois. E os cans que escardarse un punto. E meu pai, e despois puxeran unha cabeza dunha vaca ou dun boi ou do que fora, coberto con unha colcha, non home. Despois o home tamén coberto con unha colcha, era o toro. E despois outro botáballe a capa, outro home. E meu pai partiu-se de risa, porque claro, eu conocía aquilo toda, con 5 anos que non saía da casa eu. Entón, despois botaronme isto si, recórdame, porque si, a iso fixenlle caso. Viñeron uns que se chamaban os caracamáns, que eran de Arcade, e comían na Casa Rodríguez, e ten o letreiro da Casa Rodríguez, está cerrado. E levábanse moi ben coa Casa Rodríguez. Entón truíaron isto de... E é o recitado que é a parte central. Bueno, non sei se escoitastes como explica como estando no colo do pai, pois lembra pois todo o que había ali aquel entruido de 1935. O carro cangado de cans, o touro, o toro, e o toureiro, e bueno, máis cousas que agora vos vai contar Anxo. Entón, se queredes, escoitamos o recitado directamente por Nieves, e ao final ela vai nos contar como que engañaron, o bando que gañou, efectivamente, se ides ver cal foi, se foi o da Masusán ou se foi o do Cabalo, porque realmente é do que se trata, non? Para que vexades tamén que o da competición iba en serio e sí que era importante. A miña filla Maruxa ten 20 anos no demonio. Agora no carnaval quere contraer matrimonio. Ten un novio que é estudiante, fai-me doer a cabeza. Ela dice que non quere, el quería con firmeza. O pai dele é moi rico, chama-se o Xamai Cabal. Se ele non casa co fillo, con quen ela vai casar? Vai casar con un piranqueiro, que tivo que ir ao servicio. O estudiante non foi, pagou o pai polo fillo. Non sei ela cantas onzas
que deixou en Pontevedra, este galleu, que casi pesaba o fillo polo peso da moneda. E dille a filla, estea calada mi madre, non sea tan mal nacida, que estas palabras que dice desorden a súa filla. Eu quero un home membrudo que teña pelos das pernas e non quero un estudiantucho coas orellas amarelas. Dixo a nai, non te fixes do color, aunque non teña amarelo. Neste mundo, miña filla, hai que mirar a riqueza. Ela non mira a riqueza do tío xa vai acabar. Mira a riqueza do home que me sepa folear. Pois Antón casa con quen queiras e non mires só adiante. Cos meus consellos de Maruxa antes de lembrar bastante. Aunque me lembren bastante, quero me casar a gusto. Se lle fan isto ao estudiante, levantou así a saia. Xa se me morre de susto. Que demonio de rapaza que grande malcriadona, que por pouco ensinaba a capital de Barcelona. Se estuvese de Marte a este meu lado ahora que fora por o servicio, estaba capaz de enseñar que fora de Lisboa. Ponte calada, Maruxa, que ven aí o estudiante. Non me falen de si, home, que eu non podo ver diante. Se o estudiante se puede entrar para dentro, buenas noches y buena gente, te vengo a visitar a Maruxa como noble pretendiente. Hai nobles así que ten moita, tanta como o meu cabalo. Dicíndolle non de rima, xa non fai falta rimalo. Esas palabras maltratan, tú me tratas de cabalo. Dime por que ha sido eso, mi capullito dorado. Xa lle dixen a mi madre que non te podo ver diante. Se te chamo por mi padre, xa se mirou bastante. Ande pa diante mi padre, que está un cachorro na sala. Entrou pola porta adentro, parece un cara lavada. Entón chegou o pai, o Fermín. Que pasa na casa Rosa, que era a muller. Que demonio ha de pasar? É o noso bachiller, que nos ven a visitar. Tamén lle trae un remedio para a Maruxa lle dar. Trae darle aquela negra para lle facer reventar. Unha negra como esa, cando tieras como ela, tamén che o reventei, nunca tal cousa eu fixera. Ponte calado, Fermín, non seas ti tan demonio, que non vai a pensar esta xente que te enamoraches neste meu rizo de goma. Esta muller é busparva, cando ainda lle lembro o pasado, cando andaba atrás de min, atrás do meu miringallo. Quen é aquela Maruxiña que ven pola carretera? Dixe o pai. É filho de Marte, mi padre, que chegou antes da guerra. Hola, filho de Marte, entón chegaches antes da guerra. Sí, mi suegro, sí. Esta espada e esta bandolera de recolleren os moros como si fueran de seda. Cuando uno, cuando dos, cuando no caían tres. Antón dixolle para a muller, e a ti que máis che dará que a nosa Maruxa case con Xan ou con Pelayo, ou case que ela teña con que manter o seu raio. Iso, claro, iso foi como unha obra de teatro que fixeron entre, eu que sei, vestidos de muller, algúns deles. Eran todos homes? Sí, eran homes. Aquí no tales carnavales deses. Entón, aquí a Masusán foi a Canou. A Masusán foi a Canou. Excelente. A ver, para min, cando aquí Guillerme me mandou o vídeo, non, que me mandara o audio, eu cando escoitei realmente quedei, para mí foi unha epifanía realmente, non?
A cuestión é que o tema do teatro, non me gusta dicir popular, de tradición, non sei como realmente chamalo, hoxe en día, digamos que ainda hai oportunidade de ver este tipo de teatros, non? Na zona de Manzaneda, na zona de Viana do Bolo, digamos que aí ainda temos, ainda fan o esforzo de aprender os textos, compoñer os textos, aprendelos, ensayalos. De feito, xa dicían o outro día que coincidín con Ares, que creo que non está hoxe entre o público, no. Falábamos coa xente que fixera a obra en Pixeiros, en Viana do Bolo. E, claro, eles xa dicían que hoxe en día todos os actores, por decirlo de alguma maneira, traballan, teñen traballos, realmente non teñen tempo para ensayar os textos, non? Cando antes, xusto nesta época do inverno, era cando, digamos que non había traballo realmente, o traballo era mínimo nas aldeas, e entón aproveitaban para ensayar estas obras. A cuestión é que, sí, ainda temos oportunidade de velas, incluso as corridas en Vilaboa, por exemplo, o testamento do galo, nalgúns outros sitios ainda fan ese tipo de testamentos do galo, do entroido, pero, claro, todos nós que non vivimos esa vida dos anos 60 para atrás, aquí nos colocamos antes da Guerra Civil, claro, descoñecemos realmente como eran eses textos e como eran esas obras, non? E grazas a Nieves temos a oportunidade de ver como, máis ou menos imaginarnos como eran, e para min, digamos que o que destaca, a ver, xa é a propia temática, pero tamén é a linguaxe, a maneira de como elixen as palabras, as metáforas, a prosodia, digamos que comparando con hoxe en día, isto perdeuse. Segue habendo teatro popular, o teatro de tradición, o teatro non entroido, pero este tipo de xa non é o mesmo, e o comentábamos, os gaiteiros, escoitas un gaiteiro de hoxe en día, o comparas con os gaiteiros de antes, Ricardo Portela, etc., e ves que o swing é diferente, ten un sabor totalmente diferente, non? E o mesmo pasa aquí, non? Entón, realmente, que haxa señoras, xente, que teña esta memoria privilexiada como a dela, claro, é unha oportunidade para nós de, como unha pequena xanela de ainda poder tocar eses entroidos de antes, non? Eses entroidos de outrora, como gusta chamarlos. Ben, antes, a min, digamos, para min o que importaba era, evidentemente, ela, e o que nos fora a dicir Guillerme. Fora diso, realmente xa está todo dito. Sí, para min é importante, digamos que enmarcar este entroido, non? E isto xa o temos tamén comentado, do erro de centrarnos, poño como exemplo Laza, creo que é un dos entroidos máis estudados dos nosos, e para mí o gran erro é centrarnos nel, que hai que facelo, lóxicamente, si hai que centrarnos nel e estudalo, digamos que a estructura interna, pero é fundamental ver máis alá, ver como se relaciona e como forma un grupo con Berín, con Maceda, e me queda un atrás, Cualedro, efectivamente. Entón aquí pasa o mesmo, non? Antes de ensinarvos o tema da zona, da área, aquí puxen, digamos que do que eu fun recollendo, onde, digamos que houbo tradición de teatro integrado no entroido, vale? Entón, por unha banda, os que lle chamaban as comedias, sabedes, Avión, Beariz, Cartelle, que está mal escrito, Baños de Molgas, os entremeses,
no Rosal, o Beariz tamén, Melón, Boborás, Orixo, Coaledro, as Entruidadas en Salvaterra do Miño. E aquí sí quero introducir un tema que, por exemplo, na zona de Salvaterra, nas Entruidadas de Piñeiro e de Gandarela, douse un fenómeno curioso, e é que, digamos, que botaron man da tradición, non da tradición, digamos que da literatura de corte popular que había por esa época, non? Non sei se algún de vos ten oído falar de Rogelio Rivero, e os Fungueirazos. É un libro moi coñecido, sobre todo na zona de Pontareas, e por aí é moi coñecido. E digamos que os contos, de feito, nesas Entruidadas, foron adaptadas, e fixeron unha obra de teatro justamente con ese tipo de contos, non? Despois, as que podemos ainda ver, as Foliadas de Manzaneda, de Viana do Bolo, de Vilariño, e tamén as comedias religiosas, puxen comedias entre comillas, en Boborás en Cartelle, non? O Folión, está aí 2 anos, en Palleiros. Sabedes que a temática bodas, bodorrios, era creo que moi habitual, non? Por non dicir que era un tema básico. Lembrade tamén, en toda Europa era o Entroido, e justamente o martes de Entroido era o último día onde, digamos, que se concertaban os matrimonios. Despois podía volver a ver, sobre todo na zona na época de Domingo de Pascua, pero esta época era onde realmente facían bodas reais, aparte das que saían, claro, e ese tema saía como un dos temas principais tamén nesas farsas ou neses teatros de tradición, non? Ben, quero poñer tamén o tema do padricador de Vilaboa, por deformación, no meu caso, pero hai un detalle que igual pasou desapercibido no texto de Nieves. Falan digamos que o soldado recibe o nome de Félix Marte. A cuestión é que Félix Marte, efectivamente, neste tipo de literatura de cordel, era o nome habitual que se lle daba a eses soldados, e de feito esa oposición soldado, bacharel, etc., era tamén moi típico desa literatura de cordel, non? E vemos como esta xente bota man eran, digamos que, consumidores dese tipo de literatura. Tanto é así, e por eso aproveito para arrimar a sardiña, porque no sermón do Galo de Vilaboa hai un verso que é as tripas para os violeros, para cuerdas de discantes. Bueno, a cuestión é que hai pouquiño saltoume que xusto ese verso, e só ese verso, aparece nun texto do 1590, era un poeta cego, tamén popular, de Córdoba, e fixeron infinidade de reimpresións dese texto, e o curioso é, claro, a saber como ese verso, só ese dese outro testamento do Galo do 1590, como saltou a Vilaboa, ni idea. Pero que saibades que eso, tanto de Félix Marte como de as cuerdas de discantes, como moitas veces ainda quedan aí palabras clave que nos remiten a unha tradición moi bella, non? Bueno, este era o que vos comentaba, non? Elixín este texto só para as mulleres, que sodes capaces de facer atenderme ou non e ler, para que vexades este texto non é do libro dos Fungueirazos, o Novelos e Mazarocas, que tamén o escribín mal, Mazarcoas non, Mazarocas. E, de feito, este texto, a ferramenta, foi a que aproveitaron para facer esa obra de teatro alá na zona de
Salvaterra, e gústame que leades, porque a temática volve a ser a mesma. Entón tamén un pretendente que debeu de estar ou en Madrid ou nas Américas, un castrapo moi marcado, pretende a unha rapaza, e entón, claro, ela non o quere, e nada, gústame o que di el, o de tus fincas confinan con las mías, pero dun modo tan ametrallante y geolítico que hasta por razón histórica no puedo consentir yo que ningún raposo venga más tarde a interpretarlas bajo ningún concilio metamórfico, etcétera, etcétera. Entón, que saibades que entón este autor, este Rogelio Rivera, que nada, a xente soubo apreciar, non, ese sabor tradicional e que pasou realmente a oralidade, perdón, a ser interpretado e a ser retransmitido. Ben, lembrarvos tamén que xa non só eran consumidores deste tipo de textos, senón que de cousas que me teñen comentado, polas aldeas pasaban saltimbanquis, que me teñen falado en Cerdedo, en Marín, osos cos seus domadores xitanos na zona de, pois creo que tamén por a zona de Redondela e tamén en Bueu, os cegos, incluso unha das miñas aboas lembra, sendo ela unha moza, de que lleveu un señor moi velliño con un libro tamén moi bello, moi usado, que lle leu o futuro, un libro de astroloxía, ela leu o futuro. Despois, moitos eran, ainda conservan na casa os romances de Cego, e para eles é como un tesouro, non? Ben, entón, moi importante a función, non, da señora Nieves e outra xente como a ela, non, que ainda nos permitan que teñamos a oportunidade de ter contacto con iso, non? Ben, remato, dime os... sí que me gusta decirvos eso, enmarcar, entón, digamos que nunca un entroido é algo único, non? Sempre se relaciona cos seus veciños. Entón, nada, puxenvos o mapa de distribución do que das zonas onde eu estive preguntando e onde a estructura era idéntica, non, a que foi comentando a señora Nieves. Sabedes, en Ponte Caldela sería a Insua, en Silvoso, en Rego do Vargo, en Soutomaior, e aí comíme a parroquia de Aranza, vale? En Pazos de Borbén sería na Armida, despois as parroquias de Pazos e Muras, Borbén. Despois vos explico con algo máis de detalle, vale? Amoedo, o que acabamos de comentar, Moscoxo, xa en Fornelos serían Calvos, Alaxe, para min xa é a miña zona límite, non? Noto que aí xa varía un pouco o formato, tanto na Alaxe como despois en Verducido. Como vedes, como dixo ela, vemos que cada lugar se divide e se enfrontan, non, uns con os outros. Entón, na Insua era a igrexa contra o campo, o Eido de Baixo, en Silvoso, contra a Fonte da Maceira. En Rego de Vargo dicíame que era un lugar moi pequeniño, entón que non podían dividirse, non? Na Aranza era a Rúa Nova contra a Aranciña, a Armida eran os Eidos de Baixo contra as Cavadiñas. Despois, varios lugares aliábanse para enfrontarse cos outros, non? Despois en Moscoxo recibían, de feito, digamos que os diferentes lugares chegaron por culpa destes enfrontamentos a recibir uns alcumes, non? Entón a Fraga do Rei a partir dese momento era coñecido como o Piollo e os do Gorgareiro era o Cacho. Ben, e entón vos máis ou menos dicir que elementos había. En cada lugar, como vos digo, formábase un bando que podía estar composto por varios carros que adornaban con mantas, con flores, puxado por bois
ou vacas e máis cabalos tamén os enfeitaban, e digamos que o habitual era que no primeiro carro fora a reina co seu rei, así na Insua, en Borbén, en Moscoso, na Ermida, e elixían xa, digamos que a xente máis que consideraban máis agraciada, non? Despois, noutro carro iba a novia e o novio, noutro o padriño e máis a madriña. Volvemos a repetir o tema das bodas, as damas de honor. Despois había os homes da cabalo, había xente da cabalo, normalmente homes, nalgún sitio incluso soldados con uniformes e levando escopetas como de cana, e lóxicamente o carro coas madamas e os galáns, que isto xa era en todos os lugares. Nalgún sitio tamén iban as jardineras, que volven a reaparecer despois pola zona de Redondela e por Moaña, e finalmente as gitanas. Vale, este era o bando principal. Despois tamén os entruidos con roupas vellas, vale? Os farraquilleiros, que como lle chaman aquí, os entruidos, os vellos, coas súas bromas, e despois algún tipo de oficio tamén, médico, e as comedias. E acabamos de descubrir que tamén temos xa outro para a colección, outro zoomorfo, temos o toro, non? Con o toreiro. Ben, fundamental, entón, unha vez que armaban todo iso en secreto, digamos que os do outro lugar non podían saber que era o que estaban armando, de feito mandaban espías para ver se podían espreitar e máis ou menos calcular se o que estaba facendo o outro bando ia ser superior ao que estaban armando eles, para, evidentemente, ter que mellorar e ir a outros lugares a pedir pois, máis colchas, máis roupas bonitas, etc., non? Para superalos. E despois, nos propios días, que serían entón o domingo, o martes, fálame tamén de que o mércores en dous lugares había o enterro da sardiña, e neses enfrontamentos, se veían que o martes un dos bandos quedaba, digamos que, dominado polo outro, perdía nesa disputa, nese capricho, entón prolongaban, e xa nos días de piñata, o sábado ou domingo, pois ían a buscar unha música, pois xa teñen falado da de Uláns, da de Mondariz, a da Lama incluso, para quedar sempre, aquí o importante é sempre quedar por riba do outro, non? E despois iso, que nos días en que o día principal era sobre todo martes, visitábanse con todos eses carros, ían dun lugar, ían a visitar justamente ao veciño, e no momento en que se cruzaban lanzábanse versos, evidentemente puramente de loita, a ver quen xa, digamos que ao final xa non era só a nivel de ver quen dominaba en canto á riqueza de carros, de xente, de cantidad de xente, de música. Tamén era, digamos que había unha guerra auditiva co tema das bandas de música. E despois a nivel de enxeño, non? De a ver quen era capaz de crear mellores, digamos que versos, non? E quedar por riba tamén nese sentido. Finalmente, remato justamente co tema de como se remata normalmente os entroidos. No caso de... vou pasando as fotos que me quedaban atrás. Aquí vedes, todas estas son de Moscoso, vale? Vedes, recoñecedes aí a raíña no carro puxado polos bois. Supoño que poderedes recoñecer a novia e o novio, as madamas. As madamas? As madamas estas aquí atrás. E despois sabedes que tamén xente con roupa tradicional, non? As aldeanas, realmente nunca mo dixeron, pero serían as aldeanas, as rianxeiras que chaman noutros lugares. Vale, vou pasando. Sabedes aí
formación así casi militar, coas corneta, bandeira. Nada, remato comentando, digamos que dentro de esa área destaca por algo diferente que facían eles, que eso sí que me quedaba atrás, que varios deles había tamén xusto un dos carros levaban os mecos, non? Eses bonecos de palla que representaban que representaba ao entroido e a Coresma. Entón remato con Calvos. Entón en Calvos o que facían era un dos barrios, quero dicirvos o nome exacto, en Calvos a Alén era a responsable de facer o larfón, o larpeiro, o sea, que lle chamaban así, o larfón, era o boneco de palla que o tiñan que facer eles. En cambio os da Curuxeira eran os que facían a laceira, a esfameada, a fame, vale? E no último día, e así remataban, os da Alén levaban o larfón a terreo da Curuxeira e enterraban en terreo da Curuxeira o larfón, mentres que os da Curuxeira ían a Alén, estou liando, e enterraban no terreo deles, no terreo rival, a laceira, vale? E así remataba o entroido este. E nada, sobre todo para acompañar con imaxes este entroido, vale? Bueno, moitas gracias.